O futuro do sector cárnico da Indicación Xeográfica Protexida Ternera Gallega debe estar unido ás novas tecnoloxías. A digitalización ofrécelle ferramentas básicas para impulsar unha posición máis competitiva e sostible no mercado. E tamén un recurso fácil e de uso sinxelo para axudar aos pequenos produtores a optimizar o seu traballo diario. Con este obxectivo estivo traballando desde 2022 o Grupo Operativo Digitega. Este consorcio interdisciplinar colaborou man a man co sector para desenvolver unha nova plataforma digital que integra, de forma intuitiva e ordenada, distintas fontes de datos relevantes para os produtores e o resto dos axentes que forman a cadea de valor da Indicación Xeográfica Protexida. En digitega.com podes consultar online en calquera momento e desde calquera dispositivo móvil con conexión a Internet, datos útiles para o manexo diario nas explotacións de carne de ternera gallega. Con só un par de clics, terás acceso ao custo actualizado das materias primas, a evolución de prezos, a oferta e a tipoloxía de animais para comercialización, a estatísticas de produción e de sacrificio. Estes datos técnicos complementanse con información sobre subvencións, legislación, alertas sanitarias, datos sobre o consumo de carne, eventos ou actividades de formación. O obxectivo final de Digitega foi achegar solucións prácticas e innovadoras que convertan as barreiras en oportunidades. Oportunidades que fomenten a competitividade, a transparencia, a produtividade e a viabilidade dun sector estratégico para o medio rural de Galicia. Despois de 3 anos de traballo e co apoio do Grupo Operativo de Xitega, o sector cárnico galego camiña cara a implantación progresiva das novas tecnoloxías para axudalo a ser máis transparente, eficiente e produtivo.